Ribeira toma medidas polos problemas de drogas, ruidos e a falta de seguridade no barrio de Bandaurrío. Logo de manter unha xuntanza con veciños da zona, o Concello anuncia que vai tomar medidas. A primeira, o reforzo da presenza policial na zona. Que tal, saúdos? O Concello de Pontevedra formalizou hoxe a compra da antiga finca de Fenosa. Uns terreos que, segundo os plans do goberno pontevedrés, acollerán o futuro edificio de emerxencias municipal. Esta mañá o alcalde asinaba ante notario o documento para pechar a súa compra, que supón un desembolso de 1.200.000 euros das arcas municipais. Boira acolle esta semana a segunda feira de emprego do Barbanza. A primeira xornada vai ser o mércores e estará dirixida a empresas, mentres que os xoves desenvolveránse obradoiros formativos para demandantes de emprego. Nesta edición terán especial peso a intelixencia artificial e a economía circular. Marín converterase nunha vila do libro esta fin de semana. O Concello súmase por primeira vez a esta rede, levando ata o municipio 3 xornadas de actividades arredor da lectura. Haberá charlas, presentacións, encontros con autores e obradoiros para todos os públicos. Unha programación que se vai fusionar coa do Día das Letras Galegas. Vilagarcía desvelou hoxe a programación de Santa Rita 2025, unhas festas que se van prolongar do 21 ao 25 deste mes de maio. A Orquestra Panorama estreará no marco destes festexos o seu novo espectáculo. Tamén actuarán os Satélites, a Orquestra Marbella e a banda de Rapans. A isto hai que sumar outras propostas como a Feira Celta, actividades infantís ou citas deportivas. E o Concello de Ribeira homenaxeará o colectivo das Redeiras no Día das Mulleres do Mar, cun acto que se desenvolverá este venres no Museo Municipal para en valor esta profesión. O ano pasado renderase homenaxe ás mariscadoras. Todo isto e moito máis de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O Executivo de Ribeira traballa xa en diferentes accións coa finalidade de mellorar a conflitividade que arestora existe no barrio de Bandaurrío debido á falta de seguridade na zona. O goberno local responde así despois de escoitar as demandas dos veciños residentes na zona. Preocupados pola situación que se está a dar en Bandaurrío e despois de manter unha primeira xuntanza cun grupo de veciños residentes na zona que lle trasladou os problemas existentes, derivados na súa maior parte por problemas de drogadicción, ruídos e falla de seguridade, o Executivo local vai acometer diferentes accións de cara a mellorar a actual convivencia no barrio. A primeira delas será o incremento policial na zona, co fin de disuadir calquera acto vandálico e delictivo, ademais de levar a cabo un control exhaustivo do cumprimento de horarios por parte dos locais de ocio nocturno ali existentes. Con respecto aos fallas de seguridade, dentro do goberno municipal o que fixemos foi implantar unha campaña de presenza efectiva da policía local na que nós podemos establecer algún tipo de operativo, non? Nese sentido, dentro da policía local estáse facendo un reforzo da presenza policial na zona para evitar ese tráfico de estupefacientes e calquera tipo de actividade vandálica ou delictiva. O rexedor informou que o Concello está a traballar tamén no ámbito social para ofrecer alternativas ás persoas con problemas de drogadicción mediante a intervención da Unidade de Condutas Adictivas e dos educadores de rúa. Sabemos que é unha cuestión complicada abordar ese tema só desde o ámbito policial, por iso, dentro do Concello, lles informamos aos veciños e veciñas que dende a Unidade de Condutas Adictivas do Concello de Ribeira tamén estamos tratando de axudar a todas esas persoas que teñen unha dependencia das drogas para permitir que poidan sair desa adicción que teñen. E ademais, establecer campañas nos colexios informativas que lles permitan á mocidade evitar ese contacto coas drogas. Por outra banda, o Executivo ribeirense ten intención de levar adiante tamén un programa de vivenda, co fin de facerse con determinados inmobles na zona, hoxe sen uso, e destinalos á vivenda pública. Dentro do Concello xa empezamos a traballar para
adquirir ou facernos coa propiedade deses inmobles que están en desuso e poder poñelos a disposición da cidadanía mediante alugueiros asequibles ou vivenda social. Isto, evidentemente, é un traballo a medio prazo, que se vai a ver a medio prazo, non é unha cuestión que podamos solucionar dun día para outro, pero estamos comprometidos en abordar toda esta serie de problemas que nos trasladan os veciños e veciñas do barrio de Bando do Río, sabendo que moitos deles pois van verse ao longo do tempo, non? O Concello de Lousame celebrou esta mañá un pleno extraordinario no que se fixo efectiva a marcha da concelleira socialista Ana María Domínguez, a que fora candidata a alcaldía polos PSDG nas pasadas eleccións do 2023, entregou a súa acta como concelleira, ratificando así a renuncia xa presentada o 1 de maio. Durante a sesión, o pleno informou tamén da renuncia anticipada de Ana Vanessa Martínez Figueroa, a quen lle tocaría asumir a vacante de Domínguez. O Concello enviará unha comunicación á Xunta Electoral Central para trasladar a petición á seguinte integrante da lista, Begoña Maroñas. O Concello de Pontevedra formalizou hoxe a compra da parcela coñecida como a antiga finca de Fenosa en San Amaro, uns terreos que, segundo os plans do goberno pontevedrés, acollerán o futuro edificio de emerxencias municipal. Esta mañá o alcalde asinou ante notario os documentos para pechar a adquisición, que supón un desembolso de 1.200.000 euros das arcas municipais. O terreo conta cunha superficie de máis de 17.500 metros cadrados. Aquí levantaránse 3 edificios distintos, cuxo aproveitamento dependerá dos estudos que se realicen dende este momento. A intención do Executivo é axilizar os procesos ao máximo coa tramitación pros estudos e o plan de uso deste ben municipal. A Seguridade Marítima púxose a proba esta fin de semana no porto de Laxe, na Coruña. A Dársena acolleu o despregamento dun espectacular operativo no que efectivos da Armada de Gardacostas se enfrontaron á recreación de situacións como a pesca ilegal, verteduras de combustible e evacuación de feridos graves. A proba marcouse no Marsec 25 impulsado pola Armada e a Secretaría Xeral de Pesca en colaboración coa Xunta, Portos de Galicia e a Real Liga Naval Española, entre outros. Este sábado o Porto de Laxe comezou a bulir de actividade fora do común antes das 10 da mañá. Foi o escenario escollido para realizar un gran simulacro de seguridade marítima. O exercicio basicamente consistía nunha primeira parte que a realización dunha inspección rutinaria baixo unha denuncia a un pesqueiro baixo o soposto dunha pesca ilegal. Foi unha chamada dende unha embarcación recreativa que poñían alerta aos efectivos ao detectar a posible actividade ilegal deste pesqueiro. Activábase así o escenario 4. Eu fui encargado de avisar ao Cobán ás 9:45 da mañán, dándolle un aviso de que había un barco con unha actitud sospeitosa guardando peixes añadidos ao casco do buque. Y entonces hemos enviado un barco de la Armada, un patrullero de vigilancia de pesca con un inspector de la Secretaría General de Pesca que ha abordado el pesquero, ha hecho una serie de comprobaciones y a continuación hemos enviado un equipo para registrarlo con más detalle. Pero os efectivos tiveron que enfrontarse a varias complicacións. O pesqueiro negouse a ser inspeccionado e houve unha agresión que deu como resultado un tripulante ferido que caeu ao mar e que tivo que ser rescatado e trasladado a Porto. Ademais, unha sabotaxe provocou unha vertedura de combustible no mar que obrigou a recorrer o Servizo de Gardacostas de Galicia, mobilizando o patrulleiro Punta Festiñanzo e o remolcador Sebastián do Campo. Procedimos rapidamente a desplegar todos os medios, barreras anticontaminación, skimmers para recoller os hidrocarburos do mar, aínda simulamos incluso o gasoil cun colorante que non fai dano ao medio ambiente, que convertía a lámina de auga en color verde fosforito para facelo máis real. E a verdade é que moi contentos porque o resultado foi exitoso. Conseguimos recuperar o hidrocarburo do mar e limpar o Porto de Laxe. Un importante esforzo de coordinación entre Armada, Gardacostas, Segepesca, Policía Local, Protección Civil e Sanitarios, que se prolongou durante as case 4 horas que durou o simulacro. Que o obxectivo que se pretendía que era comprobar a interconexión entre todos os organismos que participan neste tipo de accidentes ou inspeccións resultara satisfactorios,
pola parte dos membros que estamos aquí representando a Xunta foi, entiendo que suficientemente satisfactorio. Y el resultado es que hemos puesto a varias administraciones a trabajar juntos, que es el objetivo final, conseguir esa coordinación entre las administraciones. El ejercicio era sencillo, con lo cual el resultado pues era fácilmente alcanzable, pero creo que hemos conseguido lo que queríamos, que era pues eso, coordinarnos, ¿no? A proba marcouse no Marsec 25, impulsado pola Armada e a Secretaría Xeral de Pesca, en colaboración coa Xunta, Portos de Galicia e a Real Liga Naval Española, entre outros. Bueno, seguimos con máis asuntos. O Concello da Pobra e Piratas de Navia volven a ofertar visitas ás Illas Atlánticas ao longo deste vindeiro verán. Programáronse 6 saídas en catamarán a Cíes, Ons e Sálvora. Nesta última poderá realizarse tamén unha ruta nocturna para observación astronómica. Como cada verán, a Pobra converterase en porto de saída para coñecer as Illas Atlánticas. Piratas de Navia e o Concello ofertan de xuño a setembro 6 visitas. O 29 de xuño e o 7 de setembro as Cíes, o 27 de xullo e o 10 de agosto a Ons e o 20 de xullo e o 23 de agosto a Sálvora. Esta última será en horario nocturno e guiada por un astrónomo para observación de estrelas. Temos a posibilidade de visitar o Parque Nacional das Illas Atlánticas dende o porto da Pobra do Caramiñal. Unha vez alí tamén se poderá disfrutar dunha ruta guiada e no caso da visita a Starlight a Sálvora, pois da observación das estrelas e da explicación dun experto en astronomía. Os interesados en reservar praza poden facelo xa, ben por teléfono ou a través da web piratasdenavia.com. Para reservar a praza podese facer de dúas maneiras, ou ben a través da web piratasdenavia.com ou chamando ao 986 320 048. E logo o custo para ir ás Illas Cíes ás persoas adultas é de 40 euros e os menores, que comprende de 4 a 12 anos, de 20 euros cada un. Logo, para ir ás Ons e a Sálvora coincide que cada persoa debe pagar 32 euros e os menores 18. En cambio, para ir a Sálvora para a ruta Starlight varía no prezo de adulto, que é de 35. Aconsellase reservar canto antes, posto que as prazas soen esgotarse axiña. Cada vez hai máis demanda e, por tanto, reservedes con antelación, posto que chegado a época de verán as prazas esgótanse en moi pouco tempo. Ademais, non tiñades medo para facer as reservas porque calquer cancelación, o sea, escoitamos, digamos, todos os motivos. Unha das grandes ventaxas que temos é que somos bastante flexibles no tema de cancelacións e devolución de billetes. E a Xunta, a través da Dirección Xeral de Patrimonio Natural, vende a xudicar por preto de 30.000 euros un contrato para levar a cabo diversas accións de control sobre o bisón americano no Parque Natural de Corrubedo, nas lagoas de Carregal e Vixán. A intención da Consellería de Medio Ambiente, a través desta acción, pasa por poñerlle couto a esta especie, incluída no catálogo español de especies exóticas invasoras, que representa unha ameaza para a biodiversidade autóctona, especialmente pola súa incidencia como depredador dos niños e polos da píllara das dunas, unha ave en perigo de desaparición nos areais galegos. A medida forma parte do proxecto Iberalex, xestión sostible de praias e humidais ibéricos, que busca compatibilizar os usos humanos coas necesidades de conservación da píllara das dunas. Está financiado polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. Bueno, despois da publicidade coñecemos os detalles da programación de Santa Rita 2025. Un dos grandes titulares deste programa, desta edición deste ano, é que a Orquestra Panorama vai estrear o seu novo espectáculo en Vilagarcía. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Boiro acolle este mércores e xoves a segunda feira de emprego do Barbanza. A primeira das xornadas vai ser o mércores, vai estar dirixida a empresas, mentres que os xoves desenvolveránse obradoiros formativos para demandantes de emprego. Nesta edición terán especial peso a intelixencia artificial e a economía circular.
A intelixencia artificial e a economía circular centrarán a primeira xornada da Feira de Emprego do Barbanza. Celebrarase este mércores no Centro de Formación de Espiñeira, con 2 foros dirixidos ao mundo empresarial. Temas como vai afectar a inteligencia artificial ao mercado de traballo, tamén como vai evolucionar na sociedade, que postos de traballo se poden crear, que postos de traballo están en perigo de ser sustituídos ou desaparecer, que novas ocupacións vai a traer a inteligencia artificial. O segundo foro, que terá por temática economía circular e futuro no emprego, que tamén durará unha hora. Agardamos que estea moderada pola xerente da Mancomunidade de Barbanza Arousa. Van intervir o que é o director xeral da Oficina Económica de Galicia, que está adherida ao IGAPE, empresas que teñen un forte arraigo co que é a comarca do Barbanza, como pode ser Ecoplas, Orixe Salgada, que tamén ten cedido un espacio no viveiro de empresas do Concello de Boiro. Xa o xoves tocará a quenda aos demandantes de emprego. Desenvolveranse 3 obradoiros formativos a cargo de Recursos Galicia, Nortempo e AVE. Taller para orientación profesional, para buscar diferentes accións formativas, persoas desempregadas, e seguir un pouquiño o que é o itinerario formativo, pois desde os cursos AFD, ou mellor ou a cursos de formación profesional. Vale. Despois teríamos un obradoiro para a procura activa de emprego. Ademais de recibir formación para mellorar a súa empregabilidade, os asistentes terán oportunidade de iniciar os contactos co tecido empresarial da comarca. Que vamos a ter ali uns stands donde poden deixar o seu currículum e facer algunha entrevista, e nunca se sabe, non? Xa pasou no ano 23 que xente que se acercou ali saleu con emprego, que esta é a finalidade desta feira, non? Que conozcan pois as empresas, buscar esa sinerxia entre as empresas e os demandantes de emprego, e en definitivamente que se cree emprego na nosa comarca, e que os nosos xóvenes non teñan que desplazarse afora, que permanezcan no seu municipio, non? Cambados foi beneficiario de varias axudas da Xunta para a área de cultura. Ademais dunha achega de 4.000 euros para o fomento da lectura, recibiu outra subvención que permitiu ao goberno local o cambio de ventás na biblioteca de Corbillón. Esta mañá chegouse ao municipio o delegado da Xunta en Pontevedra. Coincidindo con esta visita, o concelleiro de Cultura pediulle que traslade á Xunta a necesidade de baleirar os concellos de competencias impropias. Cambados segue apostando polo fomento da cultura entre a veciñanza. Desta volta, o Concello vai da man da Xunta pro impulso da lectura. O municipio recibiu unha achega do goberno galego de 4.000 euros dentro do programa Ler Conta Moito. Se prestan mediante un catálogo de actividades que xa ben establecido, co cal aforran moito traballo aos concellos, e iso é bo porque axilizas moi fácil a actuación. Son actividades que a verdad que hai un catálogo moi ben pensado de que nos diseña, hai que darlle as gracias porque van exactamente onde se quere ir, incidir na promoción do uso do galego, da lectura, da comunicación entre os rapaces. Nos usamos todo para, basicamente para os cativos e cativas, que é onde queremos que está o fundamental a hora de que aprendan de que xa esa formación tanto na lectura como no galego. Ademais, Cambados foi beneficiario doutra axuda, neste caso para a mellora das infraestructuras culturais. Destinouse para o cambio de fiestras da biblioteca de Corbillón. Dos 30.000 euros de investimento, a Xunta aportou 10.000 e o Concello 20.000 euros. Esta mañá, o delegado do Goberno galego en Pontevedra visitaba Cambados, poñendo en valor estas achegas da Xunta. Pois é a contribución que a Consellería de Cultura, neste caso, fai ao Concello de Cambados para poder seguir co mantenimento das infraestructuras culturais, e tamén para o fomento da lectura neste caso, non? Que é un tipo de accións que se fai durante todos os anos. En concreto, este ano foron 50.000 euros os que se destinaron na provincia ao fomento da lectura en todas as bibliotecas da provincia de Pontevedra. Ademais, coa presenza de Agustín Reguera, o edil de Cultura aproveitou para pedirlle que traslade á Xunta a necesidade de baleirar os concellos de competencias impropias. Eso vai en contra de realmente os servicios que nos temos que prestar. Entón, me gustaría que o delegado transmitira arriba de que a Xunta faga ese esforzo por cubrir ese tipo de gastos como do SAF ou na escola de infantil ou así, e que realmente son un atranco para a administración local. Fago porque eu teño persoa, fago co respeto institucional que se merece a miña postura, e como unha achega para que poida
bueno, pues falar con quen supoño que isto máis para falar unha cuestión de goberno, pero que poida falar coa xente e que se poidan dar solucións, porque realmente senón afogan os concellos dun xeito que nos abocan a ter que deixar de facer estas cousas que son moi importantes, que nun concello haxa unha actividade cultural e social potente. E Marín converterase nunha vila do libro esta fin de semana. O Concello súmase por primeira vez a esta rede, levando ata o municipio 3 xornadas de actividades variadas ao redor da lectura. Haberá charlas, presentacións, encontros con autores e obradoiros para todos os públicos. Unha programación que se fusiona co impulsada directamente polo Concello para conmemorar o Día das Letras Galegas. Esta fin de semana Marín converterase nunha auténtica vila do libro. O Concello estrease como sede desta iniciativa. Un festival literario que do 16 ao 18 de maio ofrecerá unha programación que mestura literatura, obradoiros, música, poesías e encontros con autores. Cando os responsables de Vila do Libro nos plantexan ao propio Concello, non? Pois facer un proxecto desta envergadura que tiñan realizado en algún outro concello galego, a verdad que nos parece ben. Todas as actividades desenvolveránse, se o tempo o permite, entre a Alameda, a Igrexa Bella e a Rúa Real. Unha proposta para encher de vida estes espazos. Los espacios de vuestro territorio son fantásticos y creo que además hay todo un potencial cultural, literario, que nos va a permitir poderlo demostrar en esta primera edición, que espero que sea la primera de muchas, ¿no? Al menos venimos con la ilusión de que este proyecto crezca y se consolide aquí en Marín. A inauguración desta Vila do Libro será o venres ás 7:30 da tarde. Abrirán a programación o escritor Manel Oureiro e o xornalista Ramón Mella cunha conversa sobre literatura. Unha charla sobre a novela negra dende a perspectiva da muller, obradoiros de encadernación, recitais poéticos, concertos e mesmo unha feira do libro usado forman parte desta proposta. Una Vila do Libro pretende ser una manera de democratizar toda la cultura que hay alrededor del mundo del libro, y cuando decimos el mundo del libro lo vemos de una manera muy transversal, muy 360 grados. Para nosotros tan importante es el libro de segunda mano, como la novedad literaria, como aquel libro que queremos reivindicar de un autor o de una autora determinada, pero también el libro como elemento de decoración, como elemento, digamos, de ambientación y de presencia. Ademais, esta fin de semana a programación de Marín Vila do Libro fusionase coa que deseñou o Concello para conmemorar o Día das Letras Galegas. O acto central será o sábado a 1 do mediodía na Igrexa Bella, coa entrega do 18º Premio de Narración Curta do Concello de Marín. Dentro da nosa propia programación queríamos que coincidise co día 17 de maio, co día noso das letras, tratar tamén de conservar os actos institucionais que nos soemos realizar na contorna desa efeméride, unha orquesta do libro, é dicir, unha serie de actividades transversais para todas as idades, de moi diferente xénero. Nestas 3 xornadas pasarán tamén por Marín os grupos Leilía e Gallos del Norte e escritores como Elena Gallego ou Francisco Castro, entre outros. Seguimos con máis asuntos. Axudar as mulleres con cancro a recuperar a súa autoestima é un dos obxectivos polo que hai xa 11 anos traballa Josi Peralta. Dende o seu negocio en Pontevedra, Extensiones Josi elabora e coloca extensións de cabelo natural ás clientas que perderon o seu pelo polo impacto dos tratamentos de quimioterapia. Un labor que fai ademais de xeito gratuito. Ata ela xa se achegaron mulleres de toda Galicia e mesmo doutros puntos de España. Dende este salón de peiteado na Rúa Estrada en Pontevedra, Josi Peralta axuda a persoas que pasan algúns dos peores momentos das súas vidas. Chegan ata ela mulleres enfermas de cancro que perderon o pelo polo tratamento de quimioterapia. Tras pasar polas súas mans, recuperan parte da súa imaxe anterior e todo de xeito gratuito. Tú le empiezas por aquí delante y cuando ya le termina aquí delante la cara le cambió. Hubo una chica esta Navidad, no la anterior, que le empecé por aquí delante y ella me felicitó, y ella se levantó así, de ahí me abrazó y me felicitó. ¿Me entiendes? Porque ya estaba, ya tenía la autoestima, me dijo la palabra, me acaba de subir la autoestima. Conta que esta iniciativa comezou polo seu desexo de poñer o seu grande área. O cancro golpeou con forza na súa familia, a última vez cando perdeu a súa irmá por esta dura enfermidade. En mi familia el cáncer no ha dado duro. Entonces lo he vivido, ¿sabes? Entonces vivirlo
como ayudar a otra persona como que me ayuda a mí misma también, ¿sabes? La última foi unha hermana mía de 2020 que falleció. Pasaron polo seu salón clientas de dentro e de fora de Galicia. Mesmo ten enviado perrucas a outros puntos de España, como no caso dunha nena que contactou con ela dende León a través de Instagram. Y le mandé la peluquita y ella feliz. Ella estuvo más contenta con la peluquita porque aparte le mandé un teléfono que no tenía, porque me hablaba por Instagram y no tenía, la madre me dio, y le mandé un telefonito y ella más agradeció la peluca que el teléfono. No seu establecemento, Josi traballa da man das súas clientas para conseguir o resultado co que estean máis cómodas. Moitas das extensións ou perrucas fabrícanse con pelo doado por salóns de peiteado que colaboran con ela. Noutros casos, mesmo é cabelo da propia clienta que o corta antes de comezar co tratamento. Hace poquito le regalé una peluca a una chica de aquí de Pontevedra, porque le habían vendido una y no ¿sabe? Y no se encontraba, y con esta se encontró, porque no es pelo humano, le puede cambiar de color y la puede amordar. Con moitas delas, Josi segue a manter o contacto, porque nas 3 horas de media que dura a colocación dunhas extensións, entre ela e estas mulleres créase un vínculo que vai máis aló dunha relación perruqueira-clienta. No vienen para escuchar, no, vienen para que tú le escuches a ella, ¿sabes? Tú no le puedes decir a ti esto y esto, no, porque se le baja mala moral. Ella viene a que se le suba la autoestima, ¿sabes? Verse el pelo es lo que más nos hace sentir mejor. Un traballo duro pero gratificante, polo que Josi Peralta recorda que as súas redes sociais e as portas do seu local da Rúa Estrada están abertas ás mulleres que precisen do seu bo facer para acoller pulo no seu proceso fronte ao cancro. O Concello de Ribeira homenaxeará o colectivo das redeiras no Día das Mulleres do Mar, cun acto que se vai desenvolver este venres no Museo Municipal. Vaise poñer en valor esta profesión eminentemente feminina. O Concello de Ribeira quere poñer en valor o traballo tanto pesqueiro como económico que fixeron as mulleres do mar. O colectivo elixido este ano serán as redeiras, unha profesión moi feminizada e ás veces invisibilizada. Dende o Concello queremos promover esta homenaxe ás mulleres traballadoras do mar que xa se iniciou o ano pasado, porque entendemos que a muller ten que ter un papel visible tamén dentro deste sector que é fundamental para a economía de todo o Concello de Ribeira. Estamos falando de que neste ano queremos homenaxear as redeiras, que son o sustento principal tamén para que eses buques, como dicía antes o Concelleiro de Mar, poidan sair a faenar todos os días as nosas augas e poidan traer pois a pesca para o porto de Ribeira. Para nós é moi importante visibilizar o seu traballo porque moitas veces vemos que queda invisibilizado no día a día. Que as redes estean ben reparadas, que estean en perfectas condicións, é fundamental se queremos que a nosa lonxa de Ribeira siga subastando peixe. Por iso, esta homenaxe que queremos desenvolver pois, se fai máis necesaria que nunca e, sobre todo, pois, visibilizar o sector feminizado que traballa no mar, porque moitas veces xa digo que é o máis invisible de todas as cadeas da cadea mar-industria, non? O ano pasado homenaxeáronse as mariscadoras e este ano tocaralla as 9 redeiras da Guiño. O acto solemne consistirá nunha homenaxe na sala do Museo Principal de Ribeira o vindeiro día 16 de maio. Este ano vamos a rotar. Van a ser as redeiras do Concello de Ribeira. Son 9 redeiras que traballan todo o ano aquí no galpón das redeiras, tanto aquí ou no muelle ou no seu barco. Estas 9 redeiras traballan para 7 cerqueros que están ahora mismo na campaña da anchoa traballando. Ahora mismo están preparando os aparellos da sardiña e máis do surén. Para cando vaisen arriba do Cantábrico están listos e vaisen e poñen estes aparellos. Por iso pensamos en elas, en facerlle homenaje, porque traballan todo o ano aquí no galpón. Poio rendeu homenaxe a Cristóbal Colón. O municipio viviu 2 días de intensa festa arredor da teoría da procedencia galega do navegante. A chegada da nao Santa María a Combarro marcou o inicio destes festexos cunha programación variada e para toda a familia. O Día de Colón supón tamén un importante retorno económico con moitos restaurantes de Combarro e do resto do concello colgando durante esta fin de semana o cartel de completo.
A chegada da nao Santa María con Colón e a súa tripulación apoio marcou un ano máis o arranque dos festexos do Día de Colón. A vila volveu render homenaxe ao navegante con 2 días de festa centrada na teoría da súa orixe galega e en concreto deste municipio. O evento vai máis alá buscando a implicación da veciñanza e dos visitantes. É unha festa moi participativa que a intención que ten pois é reivindicar primeiro esa teoría do Colón galego, do Colón de San Salvador, do Colón de Porto Santo. Por outro lado, buscar ese desarrollo socioeconómico do noso concello como é no mes de maio para contribuir á hostelería, que moitos deles pois colgaron xa o cartel de completo con eses encargos e reservas de menús para comidas e cenas. Porque salientan dende o concello ese é outro dos grandes piares do evento, cun importante retorno económico e con moitos establecementos hostaleiros de Combarro e do resto do municipio colgando o cartel de completo durante esta fin de semana. O alcalde salienta a implicación do sector. Agradecer tamén a implicación da hostelería que contribuiu tanto cos seus menús específicos para este día, coa decoración dos seus locais, coa decoración, en este caso, dos seus establecementos da rúa. Ángel Moldes destaca tamén o retorno social e cultural que ten este evento con multitude de propostas pensadas para toda a familia, grazas tamén á colaboración de diferentes colectivos. Durante a edición deste ano puidemos gozar de bailes dunha xusta medieval, de exhibicións de cetrería, de espectáculos de lume, obradoiros, xogos ou teatro de rúa. Este ano contamos con artesáns, canteiros, exposicións, traballo en vide, traballo en coiro. Creemos que é unha programación moi completa e por eso o que solicitamos é que todos os veciños veñan, que veñan vestidos de época. O escritor Rodrigo Costolla Santos, autor de Porto Santo, foi o encargado este ano de dar a lectura ao pregón. Vilagarcía desvelou hoxe a programación de Santa Rita 2025. As festas prolongaránse do 21 ao 25 deste mes de maio, convertendo a cidade nun gran escenario do que hoxe denominaron como unha gran romaría popular urbana. A Orquestra Panorama estreará no marco destas festas o seu novo espectáculo. Tamén actuarán os Satélites en Marbella e a banda The Rapans. A isto hai que sumar a Feira Celta, propostas infantís e tamén distintas citas deportivas. Conta atrás en Vilagarcía para Santa Rita 2025. As festas terán lugar do 21 ao 25 deste mes cunha máis que completa programación. Ademais das orquestras Panorama, os Satélites e Marbella, ofrecerase un concerto de The Rapans e haberá outras moitas propostas para todas as cidades. Hoxe o alcalde na presentación das festas falaba de que Santa Rita é unha auténtica romaría popular urbana. Por que podemos falar que unha romería popular urbana? Pois, home, porque vamos a ter os elementos máis tradicionais do que son as romerías. Va a haber pulpo, va a haber música nas rúas, va a haber orquestas, as orquestas máis importantes ou das máis importantes de toda Galicia, para que non se mecelen. Algúnas van a estar eses días en Vilagarcía. Das orquestras salienta a visitada Panorama, que estrea en Vilagarcía o seu novo espectáculo. Vai ter lugar en Fexdega ante a previsión dunha gran afluencia de público. Albergar a Panorama hai que buscar un espacio moi grande, vai haber cun formato moi grande, de máis de 60 metros. De feito, é a presentación e a estrea do novo show de Panorama en formato grande en Galicia. Vilagarcía e as festas de Santa Rita serán a súa primeira parada por esta xira, que farán xa por toda Galicia e por toda España. E ademais de distintos grupos locais, Pasarrúas e a banda de música de Vilagarcía pecha os contidos musicais o grupo The Rapans. O sábado temos a The Rapans, que tamén xa estaba anunciado, vai a ser no Parque da Xunqueira, un dos principais grupos galegos ahora mismo que están moi de moda, teñen moitos seguidores, vai a ser unha festa moi divertida, son moi divertidos, así moi para a xuventude, e seguro que van a pasar moi ben. Completan a programación distintas propostas infantís. Temos unha parte tamén infantil, pensado para os cativos, con o Festivaliño do Rous, que tamén xa suele ser habitual, que este nas festas de Santa Rita. Isto vai a ser o domingo 25, pola tarde, o último día, pero tamén o 24 hai unha actuación infantil no auditorio, que se vincula ademais que a programación das letras galegas. Tampouco a faltar este ano a Feira Celta no Parque da Xunqueira ou distintas citas deportivas que o Concello incorpora tamén a esta programación festiva. A celebración do Campeonato Galego de Pesca Submarina, terceira regata de Santa Rita, o cuarto torneo de Santa Rita de Rugby 7 e a competición de mini balonmán na Praza da Segunda República. Esta mañá presentábase en Ribeira o cuarto torneo de fútbol e a cita terá lugar o sábado 24 de maio no Areal da Corna, en Palmeira. A xornada está organizada polo Club Fútbol Vigo en colaboración co Concello e nela agárdase unha participación dunhas 30 parellas.
O fútbolei volverá a cobrar protagonismo un ano máis na Praia da Corna, coa disputa da cuarta edición do torneo desta disciplina deportiva. A cita será o sábado 24 de maio e está organizada polo Club Fútbolei Vigo, co fin de dar a coñecer un pouco máis este deporte na comarca. E dar a coñecer o deporte aquí, que xa é a cuarta edición, o cuarto ano, que vimos hasta aquí, montamos todo. A parte do torneo, como hai xente que se desplaza, vamos a ofrecer de forma gratuita unha churrascada, entonces eso tamén é penso que é algo atractivo para a xente que está en dúbidas de vir ou non vir. A dinámica do torneo será semellante á de anos anteriores, con emparellamentos entre expertos e iniciantes. Como a xente do Concello de Ribeira é xente inexperta, non é xente iniciada no deporte, vamos a facer emparellamentos con xente que sepa xogar e con xente non iniciada. Entonces, desa maneira, pois podemos igualar un pouco os niveles e poder facer un pouquiño, entrar en xogo e facer un pouquiño máis atractivo. Dende o Concello, que colabora coa proposta, destacaron a importancia deste torneo, que amplía a oferta deportiva no municipio. E así tamén podemos contar con a oferta lúdico-deportiva no noso Concello, descentralizada de Ribeira, que se pode desarrollar en Palmeira. O martes 20 pecharánse as inscricións. Dende a organización fan unha chamada a chegarse ese día ata a Praia da Corna para disfrutar destes partidos ou tratarse dun deporte moi espectacular, que se xoga ademais nun entorno incomparable. Pois así rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.